You got to make the morning last, just kicking down the cobblestones, looking for fun and feeling groovy. Como están, señores? Boas noites. Hoxe, facendo honor ao título do noso programa, de cerca, teremos oportunidade de coñecer así a Carlos Casares, un dos máximos expoñentes da literatura e da cultura galega. Presidente do Consello da Cultura Galega, escritor, xornalista e, sobre todo, un home amable e moi próximo, xa o verán. Como está, señor Casares? Boas noites. Boas noites. Bueno, digo eu que vostede, tendo esa facilidade que tende de facer dun conto, dunha historia, de proporcionarlle a categoría de literatura, supoño eu que esa afición virá de sempre. Quen lle contaba os contos a vostede de pequeno? Bueno, eu viví moito na aldea de neno, porque tiña un tío médico en unha parroquia de cerca de Xinzo, e a miña tía estaba enferma, era diabética, entón sempre quería a miña nai al lado cando estaba mal, a pesar de que o home era médico e cuidaba moi ben. Entón, en Sabucedo pasei temporadas moi largas, onde oía falar, bueno, foi cos nenos da aldea, iba ás casas deles, escoitaba contos, tamén en Lamas, onde pasei tempadas longas de pequeno, en Beiro, que era cerca de Ourense. O sea, que tuve moita relación co mundo rural, e no mundo rural contase moitas historias, e eu creo que, bueno, aprendín de escoitando. De aí lle ven? Probablemente. En Xinzo, de feito, pasou vostede gran parte da súa nenez, non? Sí, desde os 3 anos, me parece, hasta os 11 aproximadamente. Como era Carlos Casares de neno, de pequeno? Pois, eu creo que era un neno un pouco triste. Tiñalle medo aos guardias civiles e aos fotógrafos. Por exemplo, nas fotos aparezo xente cunha cara de asustado, e eu creo que será do medo que lle tiña os fotógrafos, non sei por qué. O do guardia civil é máis comprensible, O do guardia civil é máis comprensible, pero dos fotógrafos non sei, porque de feito en todas as fotos estou cunha cara de triste tremendo, non? Será porque era un neno da posguerra? Naceu no 41? Nacín despois da guerra. Non era unha boa... non foi un bo momento, millor? Probablemente non, algúns aspectos, claro. O que pasa é que eu tampouco teño conciencia deso. Os aspectos máis dramáticos, por exemplo, eu viví moito, diríamos que o que foi o período dos maquis, que aquí a xente chamaba atracadores, que asaltaban casas, que... Entón, eu vía constantemente coches da Guardia Civil que iban a reprimir os que chamaban os atracos, non? E incluso logo conocín algún deles. Precisamente este tío meu, teño contado en algún libro, que era médico ali en Sabucedo, pois ali entregouse un dos xefes da guerrilla, e eu vin como lle queimaban a casa ao avó dun amigo meu, co que eu xogaba moito, que se chamaba Epifanito, non? Pois o pai, que era un anarquista, o avó, que era un anarquista, que se chama Epifanio, pois un día chegou a Guardia Civil, rodeou a casa, tiroulle unhas, bueno, que se chaman uns cócteles, molotov, e queimaron a casa porque se decía que ali tiñan un zulo, os maquis, e era efectivamente tiñano, porque unha vez que ardeu a casa viu o que había ali, e non só eso, senón que un dos que estaba ali, que fuxiron, hoxe é moi amigo meu, ainda vive, estaba metido no maquis, estaba refuxiado naquela casa. Na súa propia casa vivíase a política con inquedanza? A miña nai, sí, a miña nai era moi antifranquista, ferozmente antifranquista, a pesar de pertenecer a unha familia moi conservadora, onde había bispos e cregos. En cambio, o meu pai, que era republicano, era moi prudente. É dicir, só recordo que cando eu cheguei dicindo que me quería apuntar a Falanxe, porque iban pola escola os de Falanxe, os vellos de Falanxe, a ver se os nenos nos apuntábamos, e claro, era moi bonito, porque os nenos levaban gorra encarnada, camisa azul, pantalón caqui, botas de clavos, tambores, e logo tiñan ademais un salón onde podías xogar o ping-pong, o futbolín, as damas... Seducían ben seducidos os rapaces. E ademais unha cousa a min que me chamaba moita atención e que me gustaba moito era cando íbamos pola rúa, que os nenos de Falanxe, os xefes, lle daban un saludo, un taconazo, levantaban o brazo a min e aquilo encantábame, non? E entón dixenlle ao meu pai que me quería apuntar, e o meu pai pois dixo que me faltaba un fillo meu metido neso, e quedoume para sempre grabado de que aquilo non debía ser bo cando o meu pai reaccionara desa maneira. Pero o meu pai, en cambio, a veces decía a miña nai que non fose tan explícita, que non falara tanto mal de Franco, que ao mellor para os rapaces non era bo. O sea que fun criado nun clima en ese aspecto moi aberto. Con uns xoguetes ben diferentes aos que hai hoxe en día. Supoñemos que esa afición aos trens que sigue tendo tamén lle virá de antigo, non? Sí, é dicir, esta tía miña, esta tía diabética, a tía Isolina, era unha muller moi espléndida. Tanto que, por exemplo, a miña irmá regaloulle un piano no ano 40, 41, que debía ser un luxo tremendo.
E a min regaloume o primeiro tren eléctrico que tiven, deixoumo por Reis un ano. E desde entón se encollín afición ata hoxe, é dicir, teño na casa, fixen no xardín unha casa solo para os trens, que era o soño da miña vida. Pois non sei, o que teño unha maqueta moi grande, en forma de L, metida nunha casiña solo para ela, que debe ter, non sei, como claro, os circuitos son interiores e dan moitas voltas, pois poden ser unhas 80 metros de vía aproximadamente. Caramba. Por aí poden circular simultaneamente 80 trens sin interferir uns cos outros automáticamente, pero nunca ando con máis de 8 ou 10. E logo teño outros, aparte destes, que son a escala H0, que é a estándar esta que se ve en todas partes, teño uns que é a xoia, que son escala Z, que só se fabrica en Alemania, e hai locomotoras que miden 2 centímetros, e funciona todo perfectamente, as bielas, as luces, todo. Ese é o que máis quero, pero eso non o teño instalado permanentemente, teño guardado. Eso non terá nada que ver con ningún soño de ir a algures, con alguén, ou de, non sei, con algún tipo de soño? Bueno, non, porque, dicir, a min o tren gústame, dicir, viaxei desde neno en tren, e o tren ten un encanto especial para a maior parte da xente, non? Pero non teño así a idea de... Eu creo que no tren cumplín soños que probablemente nin podía imaginar, pois, por exemplo, o viaxe dos escritores no tren que fixen hai 2 anos, pero o tren desde neno para min ten un gran encanto, claro, anduve no tren de locomotora de vapor, non? Que máis colecciona? Aparte de contos e historias de Son trens. bastante coleccionista compulsivo, non? Pasa que, bueno, o coleccionismo é caro, entonces non podes, chega un momento que non podes, pero, bueno, teño, por exemplo, unha colección de plumas tamén, pasa que son carísimas, non? Moitas regaladas, como é lógico. Recordo unha vez que fundaron unha conferencia a un colexio de monxas, ao acabar preguntaronme canto me debían, dixenlle que nada, e aos poucos días foronme ver con un paquetiño e tal, moi envolto, mire, perdone, a lo mejor non le gustan, e era unha pluma preciosa. E dixe, como sabían ustedes que me gustan as plumas? Dice, que yo escoitamos nunha entrevista na radio. Bueno, é que isto ten o seu efecto, Sí, hai pode que decir calquera outra, por exemplo, se lle gusta o xamón de xabugo, tamén o pode decir e calquera día aparece unha casa. Bueno, unha vez escribí un artículo sobre o pan no periódico e mandaronme 70 pans, que empezoume a encher unha casa de pan, as luz incluso enviados por transporte urxente, e pola rúa. Unha señora un día estaba nunha terraza ali en Panxón e díxome se me podía facer un regalo, e dixo, bueno, depende de que, e era unha bola de pan. Outra vez, estando con Cela aí en Iria, pois tamén a hora do almorzo pola mañá, dixo, para ti hai almorzo especial, entón un panadeiro de ali de Panxón que ten un forno árabe, pois mandoume unha bola tremenda, enorme. Eu comín só o molete e Camilo dixome, oye, podo comer eu tamén? E zampouno inteiro el. Logo o día seguinte contei no periódico, insensato, que me fixeches, que despois enterouse Marina de que comera pan. A verdade é que ese podería ser un prezo, neste caso, satisfactorio, non, da popularidade. Vostede, cando vai por aí, sempre o paran, pero sei que o pararon, bueno, en sitios o máis insólitos do mundo. Bueno, é lógico, porque dicir, unha sección así nun periódico lea moita xente, non? E entón, bueno, pero sempre son xente moi amable, dicir, afortunadamente, bueno, recibo moitas cartas, todas moi cariñosas, non que recibí ninguna impertinente, e na rúa a xente que me para é sempre moi cariñosa. Claro, pero bueno, eu estou falando de cando pararon en Moscú, cando pararon en Nova York, que non é parar aquí na Rúa Nova. Claro, porque como hai galegos en todo o mundo, non? Entón, sí, Nova York un día iba por Times Square cos meus fillos e apareceu un señor que dixe, que fai usted aquí en vez de estar facendo artículo de mañá? Era un señor que era médico da Coruña, estaba de visita en Nova York, bueno, esta casualidade que me encontrou na calle, e en Moscú eran unhas señoras de Ourense, verdad, que iba con os escritores e pararon. E a popularidade ten a outra cara tamén? Hai algún tipo de servidume, quizáis? Non, é dicir, é sempre grato, non? É dicir, porque é unha manifestación de cariño da xente, non? É dicir, cando un está nun sitio, se acerca alguén, pues sempre para dicir algunha cousa agradable, que leu algo que lle gusta, ou, é dicir, sempre son manifestacións cariñosas, non? Acaba de mencionar a Cela, bueno, foi amiguísimo de Torrente Ballester, participaba en Baiona nas famosas tertulias. Pensa algunha vez como lle gustaría ser recordado a vostede mesmo? Cando desapareza, que pasen moitos anos antes diso. Cando eu desapareza, recordado, bueno, que me recorden como eu creo que son, unha persona tranquila, que procura facer o ben, portarse ben ca xente, é dicir, nada máis, tampouco... Porque é tan tranquilo como parece, señor Casares? Sí, son tranquilo. Sí? Bueno, a xente tranquila como eu a veces explotamos, non? Pero moi de cando en vez, o meu pai era igual que a min, ou son igual que o meu pai.
Sí, son tranquilo, é dicir, é raro que perda a calma. Que é o que lle fai perder a calma? Pois o dogmatismo e a intolerancia da xente, eso non o soporto. É dicir, afortunadamente, a xente dogmática prodúceme máis ben, resultame cómica. Eu sei que é unha reacción magnífica, porque co que me indigna moralmente, pois o que me sale frente a un señor que se pon moi indignado dá-me risa, non? Dá-me risa. Bueno, eso desarma a calquera. Sí, a veces é unha risa interior, porque claro, cando unha persona está moi furiosa, si te ríes por riba dele, ainda se pon máis furioso. Pero, é dicir, as actitudes así dogmáticas parecenme cómicas. Bueno, vostede leva da man a literatura e a política, non? Sendo presidente do Consello da Cultura non lle queda máis remedio. É algo que estivo sempre ligado cando chegou a Santiago, por exemplo. Estaba a cultura tamén da man da política? Moito, sí, cando eu cheguei a Santiago, os estudiantes que estábamos metidos en, bueno, movimentos universitarios clandestinos, prácticamente coincidíamos en todo. É dicir, por un lado, participábamos moito en actividades culturais que a veces eran un disfraz, eran unha tapadeira para facer política. De todas maneiras, hoxe en día, é dicir, a miña actividade ao frente do Consello é relativamente política, no sentido de que eu non teño que presentarme unhas eleccións, nin dependo do goberno, somos un organismo autónomo. Entón, tampouco entendo eu o meu traballo como un traballo político, entendo como un traballo de xestión cultural a través dun organismo autónomo independente, que é moito máis cómodo que se fose un organismo político ligado á administración. Sobre esa xestión cultural, cales son as críticas que lle fan os intelectuais galegos? Pois eu creo que moi poucas. É dicir, o Consello eu creo que ten unha aceptación enorme por parte de todo o mundo, porque o que procuramos é convertir o Consello nunha especie de centro de reflexión, onde acude xente de todos os movimentos, todas as ideoloxías. Abrimos o Consello a todo o mundo. O único que pedimos é respeto para os demais e que o Consello non se utilice políticamente, pero que a xente se sinta libre para falar. Por exemplo, fixemos un congreso sobre o exilio e trouxemos a xente de todo o mundo, desde un fillo de Lister, hasta xente de Cuba, da Unión Soviética, da antiga Unión Soviética. É dicir, abrimos o Consello a todos. Por contra, que lle tería vostede, se que ten algo que criticarlle a masa intelectual actualmente en Galicia? Pois eu creo que os intelectuais teñen unha actitude a veces que eu critiquei na miña última novela, é dicir, excesivamente soberbia. É dicir, a min, por exemplo, moitas veces chámame por teléfono para facer alguna pregunta. Oye, que lle parece a usted isto? Digo, pregúntolle a usted a un señor que vai pola rúa, porque a miña opinión non vale máis. E os escritores non sei porque teñen a pretensión de ser a conciencia do mundo. E iso a mí non me gusta nada. Dicir, porque ademais os escritores, cando falan de política, dicen unhas tonterías tremendas. Dicir, equivócanse tan dramáticamente. Dicir, este século foi dramático para o que fixeron os escritores, non? E máis, generalmente actúan como unha especie de delegados de xente que fai cousas moi feas e que eles descubren, a veces sin querer, probablemente. Entón non me gusta que os escritores se sintan a conciencia do mundo. Vostede non é un chisco moralista tamén? Todos o somos un pouco, lóxicamente, pero a mí non me gustan, os moralistas non me gustan, ademais desconfío moito deles, é dicir, cando vexo alguén que predica moito, automáticamente penso que está ocultando o contrario do que di. Cando estaba en Nova York a última vez que coincidiu co escándalo de Clinton, pois cada día aparecía xente moi rabiosa contra Clinton. Eu dicía aos meus fillos, se veredes como isto cazan enseguida. Efectivamente, aparecía un señor ali que estaba, unha señora que estaba furiosa contra un candidato porque apoyaba a Clinton, e ela cazaron enseguida, porque un señor dixe, bueno, eu quero dicir que levo sendo amante desta señora 12 anos, está casada e ora está falando en contra de Clinton. Isto é moi frecuente, é dicir, de que a xente que predica demasiado oculta a veces o contrario do que di defender. Ia cos seus dous fillos a Nova York. Ten dous fillos de que idades neste momento? O maior 27 vai facer, perdón un pouco, e o pequeno 2 anos menos. Bueno, altos, rubios, guapos, como súa nai, temos que decir. Si, teñen fama de ser moi guapos e altos, non? Ainda que hoxe o protagonista de vostede son guapos como súa nai. Si, é dicir, o pequeno chama a atención por guapo, non? Supoño que ser o mozo dunha sueca ou ter unha moza sueca na época en que vostedes eran mozos, pois debía ser unha cousa de moito presumir, non? Si, ademais unha sueca alta e rubia, de ollos azules, ao lado do señor pequeno e moreno, era bastante espectacular, bastante raro naquela época, non?
Pero, bueno, normal tamén, decir, desas parellas hai bastantes, non? Bueno, hai máis galardóns, os galardóns literarios, os culturais. Eso, como lle fai sentir a un? É doado perder a perspectiva, sentir que xa un non está tocando o chan cando todos son premios, ou cando hai tantos premios, digamos? No, é dicir, eu os premios, é dicir, fixeronme moita ilusión os primeiros que ganei, cando era o primeiro ganei pois, sendo estudiante, e ese foi tal vez o que me fixo máis ilusión no mundo, na vida, non? Logo, pois, os demais, sí, todos os premios che fan ilusión, pero chega un momento en que tamén relativizas todo eso e dices, bueno, pois danche os amigos, si cambias de xurado, pois cambias de criterio, de perspectiva, iso vale o mesmo para ganar un premio que para non ganalo. Hai xente que cando non gana un premio se desespera porque pensa que lle están poñendo en cuestión a súa capacidade. Eu digo, pero olvídate deso, é dicir, non che dan este, pero un xurado distinto daríacho, o sea que eso ten unha importancia relativa. Eu a verdade é que, como conozco xa tan ben todo o tingladillo da cultura por dentro, non creo en demasiadas cousas, é dicir, nin en premios, nin en non premios, non? Bueno, agora imos ver unhas fotos que nos prestou da súa infancia, xa verán. Adiante. Bueno, esa non é precisamente da súa infancia. No, eso debe ter xa 18 anos, tranquilamente, cada miña irmá, paseando por unha das aldeas onde pasábamos temporadas no verán. A ver se pasamos a seguinte. Sí, eso... Bueno, esta é a inevitable, esa non? é a primeira comunión. Aí debía ter eu 7 anos, sí, 7 anos. O seu irmán era un pouquiño maior. Un pouco maior que a min, 13 meses exactamente. Entón, ela tivo que esperar por min, porque creo que a idade mínima eran 7 anos. Entón, ela retrasou para que puderamos facela xuntos, que era o que quería a familia, non? E sigue sendo crente? Bueno, polo menos non practicante. Non practicante. Era un rapaz ben guapo. Pois aí estou abaixo na esquina da esquerda, cun brazo en cabestrillo. Foi pola mesma época. Aí está toda a familia. A segunda, empezando pola esquerda, arriba, ao lado daquel cura que tío meu, é miña nai. O arzobispo que preside é un tío avó que foi arzobispo en Santiago de Cuba e que lle salvou a vida a Fidel Castro. O propio Fidel Castro no discurso La historia me absolverá dalle as gracias por lle ter salvado a vida. E o resto son todos familiares. Este que está aquí á esquerda sentado, en primeiro plano, ese tío que era médico alá en Sabucedo. Logo alá á dereita está un tío que era militar, que aos nenos nos facía moita gracia, porque lle estábamos o tío Camisón, porque se chamaba Gonzalo Simón Camisón. Despois falaremos do Camisón, que non se me esqueza a mí, que quero facerlle unha pregunta sobre o Camisón. Entón, os nenos chamábamos o tío Camisón, e facíanos moita gracia. Bueno, que ricura. Aí estou, ves, con esa cara de triste, probablemente por medo. O fotógrafo que debía ser a miña nai, o meu pai, pero ainda así, non sei se eran os fotógrafos ou... E aquele é o meu primo Gonzalo, que eu pensei que era unha nena aí na foto. A verdad que ten cara de nena, sí. É un neno, están moitas outras fotos comigo, do arzobispo estaba el tamén, é un primo meu que lle quero moito, criámonos xuntos como irmáns. Non sei se tenemos algunha máis. Sí. Sí, aí estamos, é dicir, a miña irmá e eu, e logo o meu primo este que estaba aí na foto anterior, e un irmão. Iso é en Ourense. Pero tiña cara de borrapaz. Sí, debía ser borrapaz. Bueno, a propósito de Camisón, que din as malas linguas que vostede durme con Camisón, non sei como se poden atrever a decir tal cousa. Dígame se é certo ou non. Sí, é certo. Non me diga. Sí, é certo. Bueno, pero ten unha explicación, é que en Suecia é moi frecuente. E unha vez a miña sogra regaloume un camisón de broma, supoño. E puxeno e sentíme moi a gusto, non? Porque, bueno, desde entón, pois, teño camisóns de prao, de inverno, e incluso, pois, unha vez que estuvemos en Sobrado dos Monxes, correxindo a traducción latina do misal romano que nos encargara o arcebispo Suquía, pois éramos todos homes excepto unha muller. Entón vivíamos nun corredor, e eu ocupaba a primeira habitación e a única muller a última, o sea que había 6 ou 7 habitacións polo medio. E ela sabía que eu dormía como camisón, e a primeira noite, o primeiro día cando se levantou, dixo, oye, isto debe ser teu, puxeron na miña habitación, pero non sei que, non? E entonces, todos os días, eu, pola mañá, deixábale o camisón, e o camisón aparecía na habitación das señoras, estaban todos convencidos de que a señora viña a miña habitación polas noites. Cando foi a miña muller a pasar a
fin de semana cos nenos miraban con a cara de pena os frades. Bueno, a mágoa é que non nos ofrecera unha foto con camisón. En fin, a través da súa columna na Voz de Galicia, a verdade é que chegamos a coñecer moitísimos feitos relacionados ca súa vida cotidiano, incluso coñecemos o seu gato, Samuel. Teño a obriga de preguntarlle como está. Está moi ben, últimamente está moi morriñoso, dorme moito debaixo dos radiadores, está gordo, come como... Está comendo todo o día, non sei que lle pasa, está comendo todo o día, pero está moi ben. É un gato xa moi popular, pregunta moita xente por ele. Esquecíame comentar un dato que saiu precisamente nun dos seus artigos a propósito de cando era rapaz. Creo que un día escachou ca risa, literalmente, cando lle contaron como morrera Felipe el Hermoso. Sí. Falaba, bueno, da dignidade da morte, entre outras cousas, pero aquelo costoulle un disgusto bastante serio. Claro, porque esas cousas, é dicir, home, para un neno decir que o rei, claro, te imaginaste que o rei é unha figura importantísima, que morreu por beber un vaso de agua fría, a mí deu un ataque de risa, porque era o contraste maior que pode haber entre a dignidade, verdad? O rei, imaginaste que é unha... Pasoume cando vin a Franco a primeira vez, que claro, tamén imaginábame un señor, e confundino co cardenal Quiroga, porque viñan xuntos, e claro, vin aquel señor alto, verdad, tamén vestido. É dicir, eu pensaba que o Franco debía ser como Cid Campeador, non? E se se parecía alguén ao Cid ali, incluída a capa, claro, era o cardenal. E cando vin que era aquel mingurrias que iba ali, pequeniño, así como, e logo aquela voz ridícula, le veio unha decepción tremenda. Pois con Felipe el Hermoso pasoume igual, deu unha risa porque me dixeron que morrera bebendo un vaso de auga fría despois dun partido de pelota, que eu pensaba que era fútbol, e daquela non había fútbol, era o xogo da pelota, que supoño que sería parecido ao frontón, non? Precisamente nese artigo resulta interesante porque o que decía fala da dignidade da morte, que menos que morrer con dignidade, non? Claro. Aproveita un pouquiño para meterse en fin, con que Bush estivo a piques de morrer aí ben poucos por culpa dunha galleta. Entón eu quero preguntarlle xa para acabar, porque estamos prácticamente rematando o tempo, como é vostede un home de tanta inventiva, como lle gustaría morrer? Eu teño moito medo a eso de morrer, é dicir, penso moito, pero gustaríame, o meu avó que morreu con 90 e tantos anos, unha semana antes díxome que o que lle gustaría morrer era dormindo, para non enterarse. E morreu dormindo, afortunadamente, non? Eu creo que é unha morte bonita. Ese sería o xeito. Sí, probablemente non é moi airosa, pero como a morte é un disparate que non ten nin pés nin cabeza, pois mellor... E non nos apetece ningún. Non, ademais non, é un sinsentido, dicir, ter que morrer non é un disparate, non? Entón, pois, mellor morrer así, o sea, que eu tampouco me gusta compoñer os xestos solenes desos que morren, pois, cunha especie de, como héroes, non? Morrer dignamente, non enterarse, o mellor. Tranquilamente, igual que como se vive, non? Sí, eu creo que a xente tende a morrer como vive. Bueno, pois que dentro de 100 anos, cando estean todos calvos, que pasen esta entrevista recordando a vostede, que xa terá morto, eu tamén, pero que non sexa antes de polo menos 100 anos. Moitas gracias. Señor Casares, gracias por estar connosco. A vostedes tamén, moitísimas gracias por estar aí, hasta o próximo día.